Bos días, amigas, amigos. Voulles desvelar un segredo e é cales son as prioridades políticas da axenda de Marea para esta semana, que ven marcada, sin dúbida, polo pleno extraordinario de mañá, 1 de agosto, en relación ao debate sobre o teito de gasto. Quero avanzarlles a posición política de Marea nun doble sentido. En primeiro lugar, a nosa oposición á definición teórica dun teito de gasto para a elaboración dos orzamentos e, en segundo lugar, a nosa oposición tamén e a crítica sobre a definición concreta do teito de gasto proposta polo Goberno. En primeiro lugar, e en relación a esa definición teórica, nos rexeitamos a existencia dun teito de gasto á hora de elaboración dos orzamentos na medida en que consideramos que forma parte dunha arquitectura institucional e económica que é a da austeridade, a imposta pola Troika e a imposta polas limitacións do artigo 135 da Constitución. Para nós isto non é unha cuestión de economía, é de ideoloxía, porque non se trata de equilibrar as contas, trátase a toda costa de reducir o gasto público, de facer insignificante o peso do orzamento público dentro da economía do noso país e, polo tanto, para nós isto é rexeitable. Nos que propoñemos como alternativa? Nos propoñemos como alternativa fixarnos ou partir dunha idea, a idea do solo de ingresos. É dicir, as contas hai que facelas ao revés. En primeiro lugar, hai que ver cales son as necesidades da cidadanía, canta é a cuantía económica que necesitamos para satisfacer os dereitos sociais, os dereitos colectivos da cidadanía e, a partir de aí, elaborar unha proposta, unha estrategia fiscal, unha estrategia de ingresos para que as contas cadren. Pero as contas deben de cadrar non desde o punto de vista do gasto, sino desde o punto de vista do ingreso. E iso require, en primeiro lugar, saber cales son as necesidades de ingreso para poder atender os dereitos da cidadanía. Senón, cunha limitación orientada única e exclusivamente ao que se pode gastar, está sucedendo ou sucede durante todos os últimos anos que o que se pode gastar non coincide cas necesidades de ingreso para toda unha poboación que ten necesidades de educación, de sanidade, de pensións, de servicios públicos en xeral que non son atendidos, de estímulo de economía, de emprego con dereitos e que non son atendidos por medio destes orzamentos. As contas, segundo en Marea, teñen que facerse ao revés. En primeiro lugar, canto diñeiro necesario para atender correctamente a educación, a sanidade, as pensións, os servicios sociais, a dinamización da economía, o emprego con dereitos e, a partir de aí, unha vez feitas esas contas, ver cal é a estrategia fiscal para que esas contas cadren posteriormente, é dicir, asegurar un mínimo de ingresos para atender eses dereitos. En segundo lugar, a cifra de 2018 fixada como proposta polo Goberno confirma esta estrategia ideolóxica, que non económica, de limitación do gasto público. Seguimos na dinámica da austeridade. E isto por qué? Porque se nos propón unha subida dun 2,8% de incremento do teito de gasto con relación ao ano pasado, cando o incremento do PIB nominal para este ano supera o 5%. Xa saben que o PIB nominal está composto polo medre do PIB máis a previsión de inflación. Sin embargo, o crecemento do teito de gasto é menos da mitade desas previsións. Entramos no quinto ano, segundo todos os indicadores económicos, no quinto ano de fase alcista do ciclo económico, é dicir, de aumento do medre da economía. Sin embargo, o medre do teito de gasto non está sendo coherente con este medre da economía. É, de feito, inferior, non solamente o PIB nominal, sino incluso as propias previsións de PIB. En xeral, sin agregar tamén a previsión de inflación. Cal entende en Marea que debería ser incluso dentro da propia legalidade marcada dentro do artigo 135 o incremento do teito de gasto? Pois debería ser aquel que estuvese orientado en primeiro lugar a recuperar o nivel de gasto público anterior á crise, na medida en que o PIB de 2017 xa superou o PIB de 2008, cando a crise xa determinou a baixa dos ingresos e dos gastos previsibles como consecuencia desa fase do ciclo. Ben, nós creemos que se debe recuperar, unha vez que a economía xa recuperou ese nivel anterior á crise en termos de PIB, se debe recuperar tamén o gasto público ao momento anterior a esa fase de contracción do ciclo económico. Isto significaría que os orzamentos da Xunta de Galicia deberían de contar con 2.600 millóns de euros máis. Isto significaría tamén, en termos de incremento de gasto, que anualmente teríamos que producir como mínimo un incremento superior aos 700 millóns de euros para poder recuperar nun tempo razoable e acorde
ca fase alcista do ciclo no que estamos, ese nivel de gasto público para atender non máis necesidades, sino polo menos as necesidades de dereitos sociais que tiñamos no ano 2008. E, en segundo lugar, nos parece o máis importante porque é a previsión con relación ao futuro. Estamos no ano de negociación dun novo sistema de financiamento autonómico que deberá de pecharse ao final deste ano e que, polo tanto, deberá de entrar en vigor xa para o ano que ven. Sin embargo, non vemos que o goberno autonómico calculase ou tuvese en conta ese novo sistema de financiamento autonómico á hora de establecer as súas previsións. Ou o que sería o peor, sí que o fixo e, sin embargo, o novo sistema de financiamento non vai ter incidencia significativa nas contas públicas galegas. Isto para nós é desastroso, por unha razón, porque nos reclamamos desde o primeiro momento un sistema de financiamento público que atendese con suficiencia de medios as necesidades que temos como país. E isto significa volver á configuración dos orzamentos tal e como expliquei fai un momento, tendo en conta cal son as necesidades sociais, cuantificalas económicamente e a partir de aí establecer un sistema económico que nos permita atendelas. Pois ben, parece que o sistema de financiamento autonómico que prevé o Goberno Popular non cambia sustancialmente a forma de financiármonos actualmente, o cal significa, entre outras cousas, un déficit para atender os servicios públicos e os dereitos sociais que ten a nosa cidadanía que non se van ver atendidos. E por que decimos isto? Pois decimos isto porque, unha vez máis, tomando o PIB de 2008 como referencia anterior á crise, onde había un destino de máis de 2.600 millóns de euros adicionais nas contas públicas que os que existe hoxe en día, ben, temos que, feito ese percorrido, recuperado o PIB, temos 2.600 millóns de euros menos para políticas sociais, para satisfacer dereitos da cidadanía, e non vemos que o sistema de financiamento que vai a entrar en vigor solucione esta cuestión, porque se a solucionase, as previsións de orzamentos para 2018 serían moi superiores para atender, entre outras, as necesidades de gasto que supón a satisfacción deses dereitos sociais no conxunto da cidadanía. Por lo tanto, é un avance tanto da crítica ao teito de gasto como da previsión que fai o Goberno do novo sistema de financiamento autonómico. Podería suceder tamén outra cousa, que o Goberno galego non este atendo en conta agora mesmo o novo sistema de financiamento autonómico, co cal sería doblemente irresponsable. Farei unhas contas para 2018 que non serían realistas porque non ten en conta que vai haber un novo sistema de financiamento autonómico e iso obrigaríanos unha vez máis a ter que modificar os orzamentos durante o ano que ven. Algo que xa se produciu este ano, como saben. Se produciu este ano, fai menos dun mes, tuvemos o debate aquí no Parlamento, e foi como consecuencia dunha imprevisión do Goberno galego do que xa advertira en Marea con ocasión do debate dos orzamentos. Eles non calcularon ben os ingresos a conta que debían vir do Estado e iso obrigou unha modificación de prácticamente 230 millóns de euros, prácticamente foi a cantidade que no seu momento foi advertida por En Marea. Ben, neste caso, nos volvemos a advertir, ollo, porque estes orzamentos están facendo ou ben non tendo en conta o novo sistema de financiamento autonómico ou ben tendo en conta o sistema de financiamento autonómico que non vai ter impacto positivo de ningún tipo nas contas públicas galegas para 2018 e calquera das dúas cuestións nos parece evidentemente negativas para o noso país na medida en que ou ben nos vai obligar a unha modificación orzamentaria a mediados do curso que ven ou ben directamente o Goberno galego sabe que o novo sistema de financiamento vai ser lesivo para o noso país. Por outra banda, xa distinto dos orzamentos, pero vinculado tamén a problemas de vertebración do noso país e de facernos respetar como colectividade e como suxeito político. Hoxe, como saben, está de visita o ministro de Fomento, que creo que vai ter como unha das cuestións na orde do día da súa entrevista con Feijóo mirar os atascos da AP9. Aquí o único atasco que hai da AP9 e é unha advertencia que queremos lanzar ao Ministerio é o veto que pon o Goberno de España, que pon a mesa do Congreso e que pon o Partido Popular en Madrid ao debate sobre a transferencia da AP9 ao noso país. Ese é o único atasco que hai con relación á AP9 e, por tanto, é o único atasco que teñen que solucionar. Sin embargo, hoxe, como veremos, con total seguridade, como pasou das outras dúas veces, cando veu Íñigo da Serna a Galicia ou cando foi Feijóo a Madrid, o único que teremos será a un delegado do Goberno actuando como tal e non como presidente da Xunta, un Feijóo que simplemente se limitará a recibir órdenes
de Madrid en relación ao que ten que facer, neste caso, con relación ás cuestións que afecten a Fomento. Como lembrarán, a última vez que estuvo o ministro de Fomento aquí foi para explicarlle que os plazos da AVE nada de nada. Cando foi Feijóo a Madrid tamén, a partir de aí saliu 2 días antes ou 2 días despois a negativa a tramitar o traspaso da P9, que despois se fixo efectiva esa amenaza na propia mesa do Congreso, e, polo tanto, a dúbida que xurde unha vez máis é plantexarnos de que nos sirve, de que lle sirve a Galicia ter un Partido Popular con maioría absoluta, se non sería moito mellor ter unha maioría alternativa na que as forzas políticas como En Marea pudesen reclamar e pudesen facer efectiva unha posición de país que é, por outra parte, unánime no Parlamento galego. Feijóo decepciona unha vez máis, non comportándose como presidente do país, senón como un simple comisario do seu propio partido. Isto tamén cobra importancia por outra razón adicional, e é que os veciños e veciñas de Oroso están protestando porque a apertura do último tramo da autopista cas reformas que se fixeron entre Oroso e Santiago se abre con unha peaxe de 1,60 euros, algo que solivianta a veciñanza, e con razón. Isto faise para que o ministro poda decir que se están avanzando nestas obras da AP9, sin embargo, que se fai a costa, unha vez máis, de pisar os dereitos da cidadanía, que ven que lonxe de que se produza unha xestión das infraestructuras que son necesarias para vertebrar o país acorde, coherente coa súa veciñanza e coa súa cidadanía, pois se lles ven con novas cargas para a utilización desta infraestructura que para nos é esencial, non? Pero isto é o goberno que temos. Isto é o goberno que temos, algo que tamén demostra, como coñeceron vostedes na fin de semana, con relación ao último episodio do que era unha, como podemos dicilo, non? Unha mentira xa anunciada previamente, un farol, non? Que era o dos investimentos de Pemex en Punta Langosteira. Isto nos demostra unha vez máis que o goberno galego e que as promesas de Feijóo non son de fiar. Non son de fiar porque se promete xa en 2012 unha serie de investimentos, dos que ademais o PP tamén se comportou naquel caso. Feijóo e o seu equipo se comportaron como simples delegados da propia empresa a hora de facer esa propaganda, da que despois, como saben, unha vez pasadas as eleccións de 2016, non antes, e seguramente podían ter anunciado antes, pero non antes, a propia empresa dixo que desistiría, e agora coñecemos oficialmente o desistimento de algo que nunca foi un compromiso, porque nunca estivo con ningún tipo de obrigación, nin con relación a Punta Langosteira, nin con relación á Administración Pública Galega. Polo tanto, unha vez máis, unha promesa incumplida, que, por outra parte, deixa tocado o proxecto de Punta Langosteira. Se isto é a capacidade de xestión do Partido Popular, mal vamos como galegas e galegos. Se queren formular alguna cuestión. Sí, sobre esta cuestión de los 2.600 millones adicionales, ¿son todos atribuibles a recursos propios de la Xunta o hay algo también en el modelo? Se lo pregunto porque de la cantidad de 2008, en 2009 hubo que devolver del 8 y del 1.500 millones que estaban mal calculados del modelo. ¿Cuánto hay de responsabilidad autonómica y cuánto estatal en estos 2.600 millones? Bueno, a responsabilidade nese caso sería compartida a hora de facer ben as contas. En Marea, sin embargo, aplicando o rigor que nos caracteriza durante os orzamentos de 2017, e explicamos ao goberno como había que facer esas contas correctamente, e de feito ese diferencial de prácticamente 230 millóns de euros que eran polos ingresos a conta por parte do Estado, nos lle advertimos ao propio Conselleiro de Facenda que estaban mal calculados e, polo tanto, había que facelo ben. Nos estamos en condicións tamén agora de levar ao debate orzamentario, como fixemos tamén o ano pasado, un cálculo rigoroso deses ingresos e de como terían que ser para manter o nivel de dereitos para toda a cidadanía con relación a momentos anteriores á crise, tendo en conta, ademais, a referencia do PIB, é dicir, con uns niveis nesta fase alcista do ciclo que son semellantes àquela, pois uns cálculos que señan coherentes tamén con iso, non? E coherentes tamén con iso en relación á cuestión da parte dos ingresos, algo que tamén explicamos, non? É dicir, é necesario unha boa planificación de cal son as necesidades
de satisfacción económica dos dereitos sociais, insisto, para garantizar dereitos fundamentais, como poden ser educación, a sanidade, as pensións, a risga, para que todo o mundo teña dereito a vivir con dignidade, para a partir de aí facer os cálculos de ingresos que seña necesario para satisfacer esas necesidades.